Queda apenas un día para que remate o prazo para inscribirse na media maratón de Pontevedra e contase con que nesta 23ª edición se chegue aos 1.500 corredores. Van 1.050 inscritos a día de hoy, la gente se inscribe a lo mejor un tercio, o igual una media maratón un poco menos en los últimos días, las últimas horas, sumado que después también tenemos una participación fija que aún no están subidas, o queremos que no están subidas, de la propia Brilat y de la Escuela Naval, o sea que nos pusimos de meta 1.500, un objetivo ambicioso, pero realista y, bueno, por lo menos a partir de 1.300 yo creo que podría ser bastante viable. A carreira, que repite o percorrido de edicións anteriores, partirá das inmediacións da Ponte dos Tirantes ás 11 horas e transcorrerá polos 21 km que se reparten nas dúas voltas ao circuito urbano, homologado no seu día pola Real Federación Española de Atletismo. A meta estará situada no interior do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. A participación ten un custe de 20 euros, que inclúen a camiseta da proba e o habituallamento, que se realizará cada 5 kilómetros. A partir de mañán poderánse recoller os dorsais na Rúa Peregrina número 6. Na xornada do sábado e do domingo xa haberá que facelo no pabillón do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. O seu éxito e o seu maior reclamo, eu penso que é que cada un se pon a súa propia meta. O sea, non todo o mundo sale a unha media maratón con idea de gañar, porque, bueno, as medias maratóns tampouco son para calquera, hai que estar relativamente preparado para correr esa distancia. Pero sí que cada un pode poñerse o seu pequeno reto de simplemente rematala, de ganarlle ao veciño, de gañarlle ao seu amigo, de facer o mellor tempo que fixe nos últimos 5 anos, de non desfallecer na meta. O sea, cada un pode ter o seu obxectivo propio. Para todos aqueles corredores que queiran recoñecer o percorrido, mañá martes 16 de outubro haberá unha quedada ás 20 horas no pabillón do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Os participantes, acompañados pola policía local, poderán correr polas rúas polas que transcorrerá a proba.